Saúdos a todos. O tema de hoxe vai ser a insuficiencia renal. É un tema sobre o que probablemente volvamos máis veces, porque para min é unha cuestión nuclear. Hai que ter en conta que cerca do 50% das veces que un can non vive todo o que podería ter vivido é por culpa de que os riles deixan de funcionar correctamente. Isto é unha cousa que frecuentemente sucede pouco a pouco, sin que nos demos conta, e que cando notamos que o animal non está ben, a cuestión está bastante avanzada e xa non pode volver a ter unha calidade de vida normal. Que podemos facer? Pois probas. Podemos facer analíticas de ouriños e analíticas de sangue que nos permiten detectar que os riles, aínda que o animal non o vexamos mal, xa non funcionan de maneira perfecta, empezar a axudar aí, cando o animal ainda ten unha calidade de vida normal, e intentar prolongar ese estado de benestar o máximo de tempo posible. Temos unha novedade, que é esta proba, que é disponible desde o ano pasado. A SDMA, dimetilarsenina simétrica, permite detectar que os riles están deixando de funcionar perfectamente con unha anticipación superior ás probas que estaban disponibles antes. Este é un avance moi interesante. Na nosa clínica temos a sorte de poderlo ofrecer gracias a este equipo de analítica fantástica que temos por aquí, pero calquera veterinario, se non é no seu laboratorio, no laboratorio técnico que colabore, lo pode brindar. Para nós é unha cuestión super interesante, un avance interesante, porque é unha das misións que nos temos posto como clave é intentar conseguir que os canciños e gatiños se sintan o mellor posible durante o máximo de anos posible e que os poidamos disfrutar, pois, eso, o tempo máis largo que sexamos capaces de conseguir. Para eso, entre outras cousas, estamos aquí con vos. Chao, ata a próxima.